ano máis xa está aquí, isto xa comezou. Sei que che vai gustar, porque agora millorou. As rabias butacas, pejade vos o sillón, Chicorrino está aquí, volveu o xamón. Menos mal que non volveu o presentador. Dixeron que era culpa da lengua que tiña, e que el ojo me cambiaron por dúas rapazas. Mal falado polo visto era unha amenaza. Non choredes que quedades en boa compañía. Este ano toque moiro boa no Rianxo, e a camisa do de Puebla xa se vai planchando. O auditorio en Ribeira está se preparando, que no verán. Benvidos a esta gran función. Outro ano máis estamos aquí, novas curtas imos descubrir. Talento do noso galego ingenioso. Presentadora da gala, pero non vou estar soa. Vaime acompañar unha becaria que está facendo as prácticas de presentadora, pero mal empeza porque lle dicen que me fose puntual e mira que hora ainda non chegou. Se a vedes... Ai, non, ai, ai. Aquí, ai, non. Xa cheguei. Xa se sabe, o autobús, o tráfico. Ai, canta xente. Pero se parece un árbol de Navidad. Vamos, subo. Por ali. Ai, hai unha escalera. Madre mía, pois sí que empezamos ben. Mira, unha cousiña que che quería preguntar. Pero que levas posto? Pois unha indumentaria acorde ca ocasión. A ver, mira, era unha cousiña. Eu díxenche, sí, que o Sea Gala iba a levar unha liña temática sutil sobre o circo, o mundo do circo, sí. Me dixeches unha liña temática sobre sutil, o circo. Sutil. Eu veño de equilibrista. Sutil, non, se equilibrio sutil. vais a facer boa falta para aguantar o plumeiro ese que levas na cabeza.
Eu sutil referíame, non sei se te destes conta que a banda tocou, pois, o tema do Gran Showman, e eu sutil, mira o que é sutil, un pin. Un pin. Un pin era sutil. Sí, un pin. Bueno, pois non te explicaches moi ben. Non sabes, bueno, fai o favor de comportarte que estamos nunha gala de moito prestixio. Sabes. Entón, o primeiro que imos a facer é agradecer a colaboración dos nosos patrocinadores. Ai, pareceme moi ben. Por exemplo, Chicolino. Ben! Vale. É suficiente, vale? Obra Social Fundación A Caixa, CaixaBank. Ben! Gracias. É que se non vai se nos a prolongar moito, non sabes? Vale. Máis... Vale. Concello de Ribeira e Deputación da Coruña. Non axudades moito, Tes razón. Congalsa. Ben! Mancomunidade de Barbanzarousa. Ben! Todas as AMPAs de Barbanzarousa. Ben! Concello de Boiro. Espera. Por suposto, Concello de Ribeira, Deputación da Coruña, pero hoxe, moi en especial, o Concello de Boiro, por cedernos as súas instalacións, Ai, sí. por axudarnos coa organización e por poñer a nosa disposición pois todo o que se necesitaba para a realización deste evento. Este escenario me luce. Sí, Gracias, sí. Boiro. Sí. Bueno, gustouche entonces a colaboración? Moitísimo, pero o que máis me gusta de todos é o de Chicolino. O de Chicolino, ela? Sí, porque dis que están a preparar uns pinchos aí fora para o final. Xa, Pero desa. non penses, o millor de todo é que estamos todos convidados. Eso é unha boa noticia. Mira. Ai, como me gusta. Aplausos espontáneos, Jalopín. Hai que tratar ao público con respeto. Lembra que estás de prácticas, vale? Moi ben. Bueno, pois, para que os nominados e máis os premiados e máis as autoridades sepan o que teñen que facer, e que te parece se facemos nós un mecánico de entrega de premio? Onde vas? Onde vas? Non dixeches que teño que facer de mecánico a buscar a caixa das No, ferramentas? no. Eu sonche moi polifacética. O que ela me manda... Un mecánico, esa é unha expresión artística. O que quere dicir é que imos a facer unha representación práctica de como se fai unha entrega de premios. Por exemplo, ti vas facer de nominada. Ai, aí abaixo. Sí. Ai, que ilusión. Ai, aí vou. Ai, me sento como se me foran a dar a min o premio, non? Bueno, Ai, que maravilla. pois entón imos a poñer os... Sentar aquí, claro. Se quitou a un do asiento. Ai, mima. Este señor... Moi ben, pois o que imos a facer é ver os vídeos dos finalistas e despois chamaremos a unha autoridade pois que veña para a entrega do premio, subirá por ali, taca, virá por aquí ata o atril donde terá un sobre pechado, entón abrirá e dirá o nome do premiado. Por exemplo, o premio é para Pirulí que te vi. Son eu! Ai, gracias! Vai, sube por aquí e vai hasta ali onde recibe o premio. Dame o premio. Sí, o premio, sí. Premio. Moi ben. Ai, grazas. Despois, é cando ten o seu minuto de gloria, que pode falar pois o que queira, o que lle apeteza. Ai, doulle as grazas a Steven Spielberg, Bueno. que foi tan inteligente de descubrir o meu talento. Tamén, por suposto, os meus pais, os meus irmáns, a todos os meus profesores de... E despois, sí, pasan por aquí, así, ata aí, moi ben, para facer unha foto, xunto co premio, cas autoridades, Los vale? focos da mi persona. E despois... Un pataki.
pataki. Un azafato ou azafata acompañará a baixar. Vale. Está claro? Clarísimo. Bueno, pois xa que está claro, imos a deixar agora a esta estupenda banda que nos toque algo. Parecemos boa idea? Vamos alá. Desde el día en que al mundo llegamos y nos niega el brillo del sol, hay más que mirar donde otros solo ven, más que alcanzar en lugar de soñar. Son muchos más los tesoros de los que se podrán descubrir, y bajo el sol protector, con su luz y calor, aprender todos a convivir en un ciclo sin fin que lo envuelve todo. Y aunque estemos solos, debemos buscar y así encontrar nuestro gran legado en el ciclo sin fin. Que lo envuelve todo, y aunque estemos solos, debemos buscar y así encontrar nuestro gran legado en el ciclo sin fin. Pois comezamos ca categoría de primaria. Estades nerviosos, verdade? Moi ben. Ollo por aí. Sí! Pois que vos parece si primeiro vemos os vídeos finalistas? Adiante. Os nomeados na categoría de educación primaria son Aquí chega! A rapaza de plástico, do Salustiano Rieiras da Pobra do Caramiñal. Es un mote cariñoso. Temos regalos para ti. Para mí? Claro, muller, polo teu cumpleanos. Sí, mira, unha da túa especie. Plastic. El juego del desván, do Grupo de Audiovisuales de Boiro. ¿Pero qué ha pasado? Claro,
Equipo Dragón, do Pilar Maestú Sierra da Pobra do Caramiñal. Que levades toda a mañá cos vosos pelexos. Vou tomar un calmante, xa volvo. E non quero ninguna disputa máis. Entrega o premio Patricia Lojo, concelleira de Cultura da Pobra. O premio a categoría de primaria vai para a rapazada de plástico. Recolle o premio. Recolle o premio María Touzón e Rubén Suárez. Moitísimas grazas por este premio. Levamos moitos anos presentándonos a este certame. Estar hoxe aquí en riba deste escenario é algo moi importante e especial para nós. Antes de darlle a palabra a meu compañeiro Rubens, quería agradecer a nosa profesora de teatro por todo o seu apoio, a AMPA de Banda Seca por animarnos tanto e a Asociación Alberto Romero pola súa labor. Como ben dixo a miña compañeira María, moitas grazas a nosa profesora de teatro e moitas grazas por este premio. O curto trata dunha rapaza de plástico e da contaminación do plástico. As ensinanzas son non contaminar e non facer bullying. Noraboa aos premiados, noraboa a todos os que non levaron o premio porque o fixeron igual de ben. É un premio estar aquí e disfrutar deste momento, verdad que sí? Moi ben, pois agora imos a ver o vídeo completo. E mira unha cousiña. E que che parece se te cambias e te pos algo máis adecuado así a unha gala elegante? Sí? Ai, si veño divina. Teñome que cambiar. Home, un pouquiño, non digo eu. Pois eu viña discreta, a la parte elegante, quero che decir. Sí, máis ben unha croqueta de luces parlante. Adiante, vídeo. Hoxe fai 12 anos do primer nacemento bioplástico. A nena coñecida como rapaza de plástico foi sometida a diversas intervencións quirúrxicas durante anos sen ningún éxito. A estrutura plástica incorporada no seu ADN fai que, inda que sexa extirpada, volva a sair a crecer outra vez en moi pouco tempo. O Comité de Científicos cree que estamos ante unha nova era da xenética humana. Os nanoplásticos absorbidos pola natureza son os causantes desta mutación. A raza humana leva décadas inserindo nanoplásticos que están en toda a cadea alimenticia. Raquel, filla, non fai falta vetar pela cara. O único que necesitas é taparte do sol. Feliz cumpleanos, corazón. Aquí tes o regalo que querías. Non será o acelerador de partículas? Ai, mamá, eres a millor. Levarei ao sótano. Ese sótano cada día máis parece un laboratorio. Non te olvides de invitar aos teus amigos ao cumpleanos. Igual só invito a Carlos.
muller e son mote cariñoso. Temos regalos para ti. Para min? Claro, muller, polo teu cumpleanos. Sí, mira, unha da túa especie. Bra, plastic, bra, plastic, bra, plastic, bra, plastic. Pero que facedes? Deixade en paz agora mesmo. Bra, plastic, bra, plastic. Estou vos grabando. Estás ben? Sí, non pasa nada. Xa estou afeita. Por certo, felicidades. Grazas. A que non sabes o que me regalou a miña nai? O acelerador! En serio? Imaginaste que poderíamos acabar co problema do plástico do mundo? Non te fagas ilusións. Nen os mellores científicos puideron acabar coas illas e as montañas de plástico. Como vamos a poder facelo nós, que só somos un par de frikis da biotecnoloxía? É así de simple. Non podemos acabar co plástico, verdade? Non, Non o podemos queimar. non, eso contaminaría moitísimo. Poderíase reciclar. Sí, pero xa hai miles e miles de toneladas no mar. E a desintegración natural do plástico é de... 400 anos. Sabes que significa eso? Sí, que dentro de 300 anos de ti só quedaría o plástico. Gracias, home, pero céntrate na botella. 400 anos, o mundo estaría cheo de plástico. Pero existe só unha bacteria no mundo que devora o plástico. Os sacaiensis! Pero estamos case na mesma. O seu proceso de degradación segue sendo moi lento. Tarda un ano en destruir un tapón. Sei, non? Agora temos que atopar a maneira de aumentar a velocidade de degradación. Sí, claro. Pero como? ¡Co acelerador de partículas! Teño unha idea. Vémonos no gimnasio a saída. Teñoches unha sorpresa de cumpleanos. Pasa. Pero que fan eles aquí? Tranquila, séntate. Teñen que decirte algo primeiro. Sentimos. Perdoa. Pasámonos. Eles son os que nos van a axudar con o noso proxecto. Eles? Por que ian a facer iso? Porque senón este vídeo vai chegar aos seus pais e vai no director. Iso é chantaxe, Carlos. Sí, e isto é bullying. E é motivo de expulsión. Eu non son así. O vídeo xa está borrado. Toma. Apañarei meu só. Espera, Raquel. Carlos contounos o que queres facer e todos queremos axudar. Claro. Non tedes por que facer nada. Xa non hai vídeo. Non me importa o vídeo, queremos axudar, verdad? En serio? Vale. Pois deixade de pensar. O teu pai segue traballando no laboratorio Plastic Plus? Pois tes nos que traer aquí unha mostra de sacaiensis. De que? Escribireicho nun papel. Encontrarás a mostra no refrigerador. Pero como vou a facer? Se lle falta algo vais a dar de conta. Non lle faltará nada. Só tes que meter este boli na mostra durante unha hora. A túa nai segue traballando na farmacia? Sí. Pois ti encargaraste de traer a mostra do cultivo. Extracto de levadura e sacarosa. A túa nai segue tendo a incubadora dos poliños? Sí. Pois fainos falla unha. De 36 grados. Vale. Que levo? Ti, patatas fritas. Para o experimento. Non, para celebrar o meu cumpleanos. Estades todos invitados. Raquel. Estou esgotada. Vaya festa. Que ben que nos trouxeron todo. Foi o mellor cumpleanos que tive. Poñémonos a traballar? Veña. Carlos, só quería que soupeses
que o experimento está funcionando. Isto podería acabar con toda a contaminación dos mares e do planeta. ¡Buah! ¡Genial! ¡É increíble! E quería darte as gracias por creer sempre en min e por apoiarme en todo. Por que falas así? Parece que te estiveras despedindo. E se me pasase algo, quero que sigas adiante co proxecto. Que te irá pasar, Raquel? Non estarás pensando en inserir a bacterias acaienses. Quería matar. Non o fagas, Raquel. ¡Raquel! ¡Raquel! You stay away, you're still here, no breathing. Watch your smile while you're sleeping, while you're far away and dreaming. I can spend my life in this sweet surrender. I can stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is the moment I treasure. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. 'Cause see me when I dream of you, the sweetest dream we'll never do. I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. Lying close to you, feeling your heart beating, and I wonder what you're dreaming, wondering if it's me you see, yeah. And then I kiss your eyes and thank God we're together. And I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream we'll never do. I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss your smile, I don't wanna miss one kiss. I just wanna be with you, right here with you, just like this. I just wanna hold you close, I'll be your arms and close to mine.
sweetest dream will never do. I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep. 'Cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream, this sweetest dream will never do. I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. Viñas. Esperade un momento. Non vos vaiades porque vos quero presentar, porque esta banda merece ser presentada de xeito. E vou aproveitar que está a becaria cambiándose, non mete a pata, para presentarvos de xeito. Aquí temos na batería José Andrés Mariño. ¡Wow! Na guitarra, Daniel Martís. No teclado, Chumi. Este guapo mozo que está aquí no saxo, non sei se vedes parecido conmigo. Eu son a irmán guapa. Tito Fernández. E as maravillosas voces de Thais Suki e de Marga Loureda. Un aplauso. Moitas gracias, moitas gracias. Bueno, pois vamos a seguir ca seguinte categoría, a categoría de secundaria. Imos a ver os vídeos dos finalistas. Os nomeados na categoría de educación secundaria son Estamos en un momento moi crítico. La Quiebra, do grupo de audiovisuales de Ribeira. Creo que podré conseguirte ahora mismo en 10 minutos. No tengo más. Qué buena. Venga, lo antes posible, vamos. Coma, do IES Espiñeira de Boiro. Madre mía, qué petardo esto. Ya. ¡Ey, podemos ir abajo al parque! Un canguro de pesadelo, do grupo de audiovisuales da Pobra do Caramiñal e Boiro. Van a flipar. Chicos, tengo que ir al baño. Vale. Entrega o premio Mariola San Pedro, concelleira de Cultura de Ribeira. Moi boas tardes a todos. O premio á categoría de secundaria vai para Coma. Recollen o premio Lucía Sánchez Varela e Alejandra Santiago Rodríguez. Hola a todos. Queríamos darlle gracias sobre todo ás nosas profesoras do IES Espiñeira, Lucía e Bea,
e aos nosos pais por acompañarnos en todo momento, compartir todo este traballo cos nosos colaboradores, dedicarlle sobre todo a todas esas persoas que están sufrindo este problema que poden. Moitísimas gracias. Mora boa, pois imos a ver o vídeo completo. Xa está a comida, filla, bo traballo. Chao. Vale.
Veña, rapaces, a correr.
Xa está a comida, filla, bo traballo. Chao. Vale. Veña, rapaces, a correr.
Puxeron luz. A continuación, Paxaradas presenta Ai, miña naiciña, que traballeira esta casa tan grande. Hai maneira de aquí para lá. Adela! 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 No, que fai, muller, ese griterío? Onde escondeches o mantel de fío de mamá? Esconder? Sí. Eu esconder? Jardeino, onde sempre, no caixón da baixo do moble do comedor. No caixón da baixo non está, que xa fun mirar eu e non está. Como que non, muller? É que vou eu a topo. Unha desordenada. Xa verás. Toda a vida igual, manga por ombro. No, isto que? Xa o sabía eu. E se non é o caixón da baixo? Se o caixón do medio? Pero mira que eres tiquismiquis, miña irmán. Sabes perfectamente que no caixón de arriba van os cubiertos, no caixón do medio os mantéis de diario e no caixón de abaixo os manteles de domingo. Non é tan complicado, digo eu. Ai, pero mira que eres cuadriculada, Ai, cuadriculada. Agora ter un pouco de orden na casa, ser cuadriculada, se por ti fora miña irmán, estaría toda a casa patas para arriba. Non empecemos, é que che coñezo. Agora xa non vou poder nem falar. Ai, queres falar? Sí. Queres falar, non? Pois sí. Pois falemos ben claro. Bueno, pois falemos. Mira, sabe lo que che digo? Dime. Que estás chea de teimas. Para teimas as túas. As meus. As túas. Para todo o día. teimas as túas. Isto ten que estar aquí, isto ten que estar aquí. A sacar as cousas do sitio. Que non hai maneira de que O telefonillo. Ei! Se son os de publicidade, non lles sabras que despois deixan o buzón todo cheo de papéis. Ai, e logo di que non ten teimas. Recíclase, miña irmán. Ela dá igual, non recordo. Dija! Ai! É a Carolina. Que Carolina? Que Carolina vai ser? A nosa sobrinha, a túa fillada. Ai, Carolina! Abríchese. Non, deixeina na rúa. Pois claro, muller, que lla abrí. Ai, Carolina! Ai, canto tempo sen vela. Desde que se foi de xira co circo este de Emilio, por todo o mundo. Desde a última vez que veu de África que... Que foi? A ver! Que pasa? A figura! Que figura? A figura que nos trouxo a nena do seu último viaxe de África, non te lembras? Ai, sí, é verdade. E onde está? Non sei, dixeches que era tan fea que asustaba as visitas. Iso dixéchelo ti. Bueno, eu dixeno, pero fostes ti que non escondestes. Iso nada, que no beberes ti que enjarda todo, que esconde No, todo. foches ti. E eres a que enjarda as cousas. Foches ti. Onde está a figura? Non sei. Saca aquí a nena. Mira, imos... Como vexa que non está no sitio, vais enfadar. Con razón, imos a facer unha cousa. Ti entretela e eu mentras vou a ver se atopo no cuarto dos trastes. Veña, vailo. Ai, vou. Entretela, dis. Vou. E como se entretén agora unha rapaza? Dúas vellas a entreter unha rapaza. Ai, por Dios. Ai, miña meniña. Ai, que sorpresa pasa. Perdoa, tía, vou ao baño que xa non aguanto máis. Vai, xa sabes onde está. Enseguida volvo. Ai, menos mal que foi tan correr que non se dou de conta. Ai. Non se decatou. Ai, xa topei a Adela. Ai, menos mal. Aquí está. Pero ti que traes aí? A figura? Pero ti logo non ves que eso ten tanto de africano como teño eu de mismo. De mismo? Ai, entón non é. Ai, bueno, pois irei botar outro llábalo. Ai, por favor, que non beba, date que non presa. vexa que non está, que non vexa que non está. Ai, que xa vai. Ai. Viña, que se está a tirar da cadea. Ai, que alivio, xa pensei que me xaba por min. Ai, que ben fixeches en aguantar, miña meniña, porque iso de ir aos baños públicos non se ten que ser nada hixénico. A de saber as enfermedades que se contaxiarán, eso ten que estar cheo de bichería. Non che dixo máis. Ai, unha cousa, a filla da miña curmán de Remedios quedou embarazada por sentar no baño dun bar.
Dijo choveu de verdad. Menos mal que o José Ramón, o mozo, casou con ela. E doulle os apellidos á criatura, que senón quedaban así polo mundo, os dous. Unha causa moi terrible. Sí, xa. Ela, tía Genoveva, onde está? Tía Genoveva, pois, anda a ordenar a súa habitación. Xa sabes o que lle gusta a tía Genoveva ordenar? Xa. É a súa afición favorita. E falando da habitación, se máis de ordenar, non viches o bonita que quedou a habitación túa? Que fixeches? A que dormías de pequena, vai mirar. Pintámola. Xa verás que chula. Ai, agora sí, atopeina, ali estaba no cuarto dos trastes. Ai, Genoveva. Aquí está. Genoveva, vas ter que ir ao oculista. Que? Pero, Tiló, non ves que esa tampouco é a figura da nena, muller? Pois no cuarto dos trastes xa non queda máis onde mirar. Pois mira, eu que sei, mira no armario da habitación da nosa nai. Ai, boa idea, tapa que non vexa. Date presa, muller. Corre. Tía dela. Dime. Eu atopeino todo igual. Non, muller. E logo cor das paredes. Son azuis como sempre. Non, este chámase azul mar do Caribe. As cortinas, vexa as cortinas. Ai, non mirei. Vai mirar, que están preciosas. Son azuis como sempre. Non, son diferentes. Non, dixímolas da semana pasada. Do mesmo azul. É que a tía Genoveva lle gusta moito esa cor, é a súa favorita. Tía Genoveva, que alegría. Ai, miña ropiña, pero que ropa me estás. Ti, que me miras sempre con vos ollos. Ai, sí, é que, como van esos amores? Hai algún noivo por aí? Amigos moitos, pero noivo, de momento paso. Muller, quen che vai a querer a ti se non paras de andar co circo ese polo mundo, que un día en China, outro día en África? Do por ver, madriña. Genoveva. Sí? Deixache a porta do aseo aberta. Non. Sí? Non. Que pasou? A habitación da nosa Santa Nai tampouco hai nada. Onde miramos? Xa non sei onde mirar. Mira, vai, tío, fallado. O fallado? Vai. Pois, veña, con que excusa vou agora outra vez para lá? Tapa aí. Genoveva! Sí? Vai pechar a porta do aseo, muller, que con estes aires que veñen da calle, os canos cheiran que non verdad, debes... Vou. Deixa pechadín. Sí? Vou. Vai. Vou. Vai. Vou. Ai, miña, mira, e ti, que che parece si facemos unha tasiña de chocolate desas que che gustaban tanto de pequena? Ai, sí, un chocolatinho. Imos á cociña que nun momentiño xa che preparo. Xa verás que rico vai estar. Ala, dalle. Adela! Nena, vai removendo ti que veño eu agora. Ali non está. Pero onde pode estar? Eu xa non sei onde mirar. Tampouco. Ai, esta casa tan grande. Ai, mira. Que? O baúl. Ai. O baúl da habitación de invitados. Ai, non miraches. Ai, no baúl non. Vai. Vou mirar. Vai mirar. Vou mirar. Ai, que carreiras. O chocolate garda moita calor, vou non deixar enfriar. Ai, que ben! Pero mira, que che parece se logo lle botamos un pouquiño de nata por riba? Ai, sí. Sí, pero mira, ali na nevera hai un botiño aberto de nata, pero con estas gafas, miña reiniña, non lle vexo a fecha. Sí, non vai a ser que estea mala. Que che parece se vas ti e miras a fecha, a ver se está Claro, ben? tía. Non vai a ser que non ten un tortijón, que xa me vai a dar un tortijón, a mí vai me dar algo. Ai, Dios mío, a figura do ben. Ai, tiña razón. Ai, que Ali estaba. Ai, por fin. Non, tía, a nata está ben. Mira, nena. A túa figura. Esta? Sí, a que nos trouxeches de África. Pero se esta non é a figura que vos trouxen, se parece de plástico. Esta non é a figura que nos trouxeches de Non, África. onde tedes a que vos trouxen? Me digades que a tedes escondida porque non vos gustou. Se nos gustou moitísimo. O que pasa
É que viñeron os albañiles. E como eran os descoñecidos... Nunca os víramos na vida. Gardámola. Non fora ser que non la roubasen, como é tan bonita. Preciosa. E lo, por que viñeron os albañiles? Por que viñeron os albañiles? Por que viñeron... Contalle aí, Adela, por que viñeron os albañiles. Contalle aí. Eu lle contaba, Genoveva, sabes que con justo lle contaba, pero é que ti tes, miña irmán, unha facilidade de palabra que dá gloria oírche cando contas as cousas. Contalle, muller, que sei que tes ganas. Viñeron, os albañiles viñeron porque tivemos pinqueiras. Porque a veciña de arriba foise agua por fora, porque encheu a bañeira, esbarrou co sabón, petou na cabeza e quedou inconsciente. Entón foise agua por fora, empezou a pincar, empezou a anegarse todo, asolajouse-nos a casa. Foi por eso que viñeron os albañiles. Ai, por eso mesmiño. Pobre, pero xa está ben. Que? A vosa veciña. Oh, sí, muller, bueno. Xa está pa outra. Tías, gustaríame ver a figura. Ai, miña meniña, pois non te preocupes, sí, que mañán tela no sitio. E non podería ser hoxe. Hoxe. Sí, é que mañá viaxa a Valencia. Ai, vai a Valencia, rapaz de meu... Ai, nena! Acobágate, que a refrienda non gusta. Ai, que onde estará esa figura do demo? É que tú a teima de jardalo todo, Genoveva. Ai, se era tan fea que a nena da veciña cada vez que había botabas a chorar. Bueno, esa é verdad. Era fea de rayo, Bueno, mira, déixate de lerias. Vai mirar a ver se temos sorte e atopamos no mueble que temos na galería. Ai, a ver se atopo, porque mira, hai tanto tempo que está jardada que eu non sei nin como era. Eu tampouco me lembro de como era, demonio de ti. O chocolate segue guardando moita calor. Mira, nena, quería che preguntar, esa figura tan bonita, trouxéchenela dende África, non si? Tía, de Etiopía. Ai, de Etiopía! Se soupeses o que me costou atopar a tribu de onde a fan para traérvola. Moito. 3 días remando por un río cheo de caimáns. E despois, 10 días cruzando a selva. Ai, non me podo creer, non me podo creer. O que tal tiveches que pasar para traernos a figura? É unha tribu que nunca vira unha persoa branca. Non me podo creer que nunca vira unha persoa branca. Cade brancos que somos neste mundo. É o que me costou convencer ao xefe da tribu de que me vendese a súa diosa da beleza. Eloísa era a diosa da beleza. Claro, tía, non me digas que non atopaches bonita. Bonita non, preciosa. Sí, sinceramente preciosa. Mira que monada. Mira. Que cousa bonita. Aquí temos esta preciosidade. Mira que formas. Laxo. Xa o sabía eu. As miñas tías iban a saber recoñecer o que é unha obra de arte. É que somos unhas mulleres moi cultas. Cultísimas. Dicídelo de verdade. Verdade verdadeira. Pois aquí vos trouxen... Ai, muller, non era necesario. Ai, pero para que se molesta esta rapaza? Sempre con detalles. Sempre a gastar os cartos así. Xa che dixemos que non facía falta, de verdad, que Ai, me total, ¡A parella! Olivia Sobrido. Ai, mira, Adela, mira unha cousiña. É losa que estamos aquí. Por que non presentamos nós? Mira o que atopei.
Atopei unha tarxetiña por aí. Ai, miña irmán, que se me descompuxo o vestido. Que non andes a enseñar, non andes a dar vergonza agora. Ai, enseñar as se podes vergüenzas salir da casa. Vou quedar embarazada como a filla de Remedios. Mira, aquí di presentar categoría diversidade funcional. Ai! Disfunción sexual. No. Estará pensando isto. Diversidade funcional, Adela, que non te enteras, que tes máis orella que oído, que che vou a ter que falar con subtítulos. Pero mira, esa tarjetiña que afanaste ya loidiña, Sí. Ai, isto non está ben, miña irmán, pero mira, xa que te queres presentar ti, eu quero presentar tamén. Ai, ti tamén? Sí, pero entonces ti fas as palabras, eu fajo os gestos. Para que che oian os que oian tanto como a ti. Os que teñen problema como a min de orella máis do oído, pois non teñen por que estar a imaginar as cousas, xa o saben, Vou a ler porque eu aquí, vou non explicar. A ver. Damas e cabaleiros, nenas e nenos, esperamos que todos esteades disfrutando deste espectáculo. Nós estamos cheas de emoción por estar aquí, compartindo con todos vós este momento. E queremos brindar o noso apoio a estes artistas. Para xa, non, que pare xa, que pare xa, isto é un desastre! Pero non beba, que ben que me estaba saindo. A ver, entrega o premio María Outeiral, concelleira da Cultura de Boiro. Ala, vai para lá. Moi boa tarde a todos e a todas. O premio á categoría Diversidade Funcional vai para a Serea Mariña da Asociación Ámbar. Recollen o premio Angie de Besa Charlín e Marina Mondelo Piñeiro. Vale, gracias. Connosco para este certame. Gracias tamén á Asociación Ámbar e todo o seu equipo.
polo apoio que recibimos en todas as iniciativas que decidimos emprender. O grupo de artes estéticas elas, vos agradecemos que nos haya elegidas para entrar a este premio. Alberto Romero, recibímoslo con moito orgullo. Queremos agradecerle a Francieira a súa colaboración neste proxecto que tamén é dele. E darlle gracias ao resto do equipo para facer que isto sexa posible. Vestiario, maquillaxe, difusión. Este máis diverso moveron desde hoy un ano a todos. Éramos a mesma voz. Así que si queremos apostar por unha cultura accesible e inclusiva. Imos a ver o vídeo completo. Pues nuestra pieza empezó, pues Claudia habló con un gran coreógrafo como es Francieira, de una pieza sobre el mar. Él aceptó, nos lo propuso Zaque y nosotros aceptamos. Y desde ahí empezamos todo, paso por paso y practicando, y salió la pieza que estamos haciendo ahora sobre el mar. Como está sendo a túa experiencia? Bueno, para min está sendo moi gratificante. Bueno, ao principio collín con un pouquiño de respeto porque nunca había traballado con xente que nos dedicara especificamente á danza galega. Pues trabajar con Fran fue estupendo, aunque al principio pues fue un poco complicado porque cada vez que íbamos siempre cambiaba algo, ¿no? Siempre cambiaba siempre cambiaba un paso y tal, pero fue maravilloso trabajar con Fran. Me sorprendeu moito, é dicir, a capacidade de traballo e a capacidade de asimilación de conceptos que bueno, pues que pode ter unha persoa que non se adica a miña profesión, non? E, bueno, a verdad que o Gallase a primeira de moitas colaboracións porque bueno, para min sumou moitísimo ao proceso creativo pois a disponibilidade, a xenerosidade que este equipo de traballo teñen de cara ao traballo. Es importante el equipo, porque somos una piña, es decir, trabajamos unidas y pensamos lo que vamos a hacer unidas, aunque aparentemente parece que no. Na mariña entre os loureiros, co teu amor e unha barca ter o ceo. Yo cuando vi a Fran me impresionó muchísimo. Lo que más me gustó fue las 7 canciones que nos puso y también como me siento yo, me siento muy bien, de maravilla. Estoy contenta, estoy de ver a Cecia, que me apoya, estoy decidida para disfrutar e pasar bien polo público. Debería bastar con iso. Bueno, o obxectivo é simplemente trasladar ao público a dende o meu punto de vista o que para mí significaba ou significa falar de mar, de costa, de Galicia, simplemente que o público como leválo a un punto determinado, a un momento determinado, a unha situación e a un lugar determinado, non?
pretender máis, pero tampouco sen pretender menos. É dicir, que o público poda sentir que a costa, o mar, ver unha praia, ver un traballo do mar, é como escenificar o que para, desde o meu punto de vista, o que para nós podería significar pois vivir na costa, non no mar. Jack, don't you coming back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you coming back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you coming back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you coming back no more. Oh woman, don't you treat me so mean. You're the meanest old woman that I ever seen. I guess if you do say so, I gotta pack my things and go. That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. I'll be back on my feet someday. Don't care if you did, cause I understood. Giving up my money, there's a gun or go. Well, I guess if you do say so, I gotta pack my things and go. That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back. Don't you come back no more, and don't you come back no more, and don't you come back no more, and don't you come back no more. Maravillosa nosa banda, verdade? Dende logo que sí. Bueno, mandeille a becaria xa fai un rato que se cambiara, que se pusera algo máis acorde. Supoño que xa estará por chegar. A presentadora en prácticas, está por aí?
Onde anda? Ai. Son eu. Esta indumentaria pareceche ben? Non te pasarías un pouquiño? Non? Ai, que non xo dixen, ai, cos nervios evidónseme. Que? Non sabes a quen atopei, non sabes quen está aquí, non sabes quen vai a vir. Que? Ai, bueno, Por xa iso sei. me vestín así. Sí, para estar acorde, non? Ai. Sí, vale. É que Non hoxe... sei se presentalo ou leválo para a casa. Seguro que me ve. Hoxe temos o honor de contar coa presencia de Álvaro Gago, que recén acaba de estrear a súa película Matria, que está petando en todas as salas de cine. ¡Wow! ¡Vaya privilexio! Onde está Álvaro? Que faz con Álvaro? Aquí chega! Álvaro! Xa. Bueno. Mestre! Ai, podo tocarte? Vale, agora deixámolo... Ai, de verdad! Sí, mira. Encantada, un placer estar aquí. Moi ben, agora témolo Non alabo máis na vida. Témolo que deixar falar, vale? Vai para lá. Vémonos despois. Sí, Non xa. chamo un número de teléfono. Estou libre, moi libre. Pasa para lá. Tremenda. Bueno, estou pasando super ben. Estou aquí, a verdade é que non sei moi ben por qué, no sentido de que non sei que vos podo dicir, non? Estou un pouco abrumado por todo o traballo que poñedes, por todo o esforzo, por esta iniciativa preciosa, tan bonita e tan necesaria que non coñecía e que Sara Horta puxome en órbita como fai un tempo, entón xa cando estaba escribindo como algo fai nada, un par de días xa dicía, pero que lle vou a decir eu a esta xente, non? Porque estive como lendo os 7 anos de historia, todo ese traballo comunitario, eso tiña como unha sensación de admiración moi grande, non? Entón pensaba en que vos podo decir eu, que quen son eu para decirvos nada, o único que me queda, que pensaba que me quedaba e que sigo pensando, é animarvos a seguir contándovos como pobo, a seguir xuntándovos, porque é un pouco cine, non? Vos nenos e nenas que fixechedes as pelis, ao final, o que provocaron esas películas é que vos xuntarades, non? E traballarades xuntos, e fixerades algo en grupo. Ese é un pouco como o fin último de todos os traballos que facemos, e o cinema nos permite crear esa comunidade, non? Alrededor dese traballo. Eso é fermoso, e que o fagades aquí pois é digno de admiración. Entonces, por suposto, toda a miña admiración. Sei que hai xente daqui que vai a recibir premios, outra xente que non os vai a recibir. Quizáis a única cousa que vos podo dicir é que está ben que estes premios vos empurren a todas e a todas a facer e a traballar colectivamente con máis intensidade, pero que non vos desvíen do realmente importante, non? E o realmente importante está no camiño. Eu isto a cada persoa que traballa comigo nas películas que fago e nas películas nas que traballo que son de outros, pois, bueno, a cada persoa yo digo, non? O importante está no camiño, o importante está... o realmente importante é estar aquí hoxe xuntos e xuntas, non? Así que, rapaces e rapazas que non ides levar premio hoxe, seguro que me repito porque toda a xente que está aquí, que vos apoia, pois vos lo dirá constantemente, pero o éxito está no traballo que fixechedes, non en ningún outro sitio, non? O éxito está en que a xente o pase ben, en que se sinta orgullosa do seu,
en que se sinta coidada. O vosso traballo, independentemente de se subides aquí ou non, ten moitísimo valor. Para rematar, tamén quería salientar o valor que teñen as vosas historias do voso día a día, historias cotiás e historias contadas desde aquí, que son historias dos vosos veciños, das vosas veciñas, que son as que merecen estar na pantalla, que ninguén vos diga nunca que esas historias non merecen estar aí. Por suposto que sí, por suposto que teñen ese valor. A min dame moito pudor falar de mí mesmo, pero se algo fixen nas pezas que fixen foi falar eso do noso, do próximo, que saibades que eso sí que ten interese, ten moitísimo interese fora das nosas fronteiras. As películas que fixen e que fan outra xente falando daqui, do noso, viaxan por todo o mundo. Entón, por certo, todas as películas que fixen as fixen en galego. Varias delas son curtametraxes. E non hai ningunha barreira, nin a idiomática, nin a duración das pezas, curtas como as que fixeches vos aquí, ningunha barreira para que estas pezas despois viaxen por todo o mundo. Entón, nada, así que vos quería decir que se nun futuro algún de vos vos queredes dedicar a isto, que facer cinema dende aquí en galego cos vosos amigos, cos vosas amigas e contando as historias dos vosos, da xente que queredes e que tedes ao lado, si é unha opción que o fagades. Nada, grazas, moitas grazas por invitarme, por estar aquí, un orgullo. Imos a ver o tráiler. Os nomeados na categoría Barbanza Arousa son: visitamos os lugares dos que sempre nos falabas. Querida Lucía, de Ana, Raquel e Miriam, da Pobra do Caramiñal. A primeira parada foi en Ribeira, onde percorremos as súas rúas e rematamos paseando pola praia da Corna. Camiños van a terra ao mar, camiños van a eternidade. Encontros no camiño, de Bandamueca Teatro, da Pobra do Caramiñal e Ribeira. Camiña francesque, paso a paso, eu quero te seguir, paso a paso. Nesta embarcación máxica, que non levaba tripulación nin precisaba de guía. A derradeira viaxe, de Noa e Gael Piñeiro Pérez, de Boiro. Atlántica, para finalmente atracar nun porto nos confíns da terra. Este territorio estaba dominado por unha raíña paga. Que dices? Bueno, xa meteu a pata outra vez a nosa presentadora de prácticas. A ver, que dis que ela que quería presentar os de Barbanza Arousa e que agora iban a ver o tráiler do seu heroe, non? Aí meteche de zapata vos, non foi a min. Non, pa que vi? A miña nai me está grabando. Non te preocupes que has de presentar. Ahora imos a presentalos como Dios manda. Xa os vídeos saíron, pero ti valo a presentar igual. Pero mirade, veremos, tranquila. O tráiler deste home que tanto lle gusta a ela. Sí. Ímolo a ver, non si? Non si. Estes mírame con cara de telo ti. Vámonos a ver. Ala, tira. Ala, vai. Mi
anos fai que Nos últimos días deronse varias cousas na empresa, temos que facer aí unha pequena revisión. Cal é o teu nome? Ramona Iglesias Bouzón. De que buscabas? De todo menos fábricas. Vale, un momentiño. Esta zona blanca que ves aquí non entra o aire. Xa o vexo, xa o vexo. Velo, pero non estás facendo nada para E que quere que remediar. faga? Estás segura que non queres volver? Eu esa casa co tipo ese non volvo. É tipo, e ocúpate do teu, sí? Pero xe deixa subir! Largo! Que pares, Andrés, que este volvamos cobrar o que cobramos Hai un centro de mulleres aí fora esperando para vir aquí a... muller fartura de loita. Acabamos de enterar da fábrica. Que lles den polo cu, que eu xa conseguín chollo. Ela? Pois polo guapa que son, ou que pensas? E despois xa viron a estatura e o corpazo que teño, quedaron alucinados. Eu quero ser como así de maior. Toma terra nosa e a terra como ti é. Papá, esta é Ramona. Se queres, podo empezar a vir a casa a partir de mañá. Ya estamos. E o vento dicía pronto hei de volver a tirar a fame pra poder Gracias. Xa sabes. Bueno, pois agora, imos coa categoría, bueno, faltanos dúas categorías só, a de Barbanza Arousa e ca categoría libre, sí. Agora podo. Vale, agora pode. Bueno, vos seredes susurado. Mamá, grava! Vos seredes susurado, a ver que tal fai ela ou as prácticas de presentadora para ver se lle damos o aprobado ou non, vale? Toma a tarxetiña, vale? Veña con elegancia. Aí. Fala a presentadora. Non. Empeza a ler aquí, xa. Fala a presentadora. Loida di. Non, chispa. Aquí. Hai que poñer a letra un poquinho máis grande, mulla. Este ano estreamos unha nova categoría, a de Barbanza Arousa. Esta categoría, cada ano, terá unha temática diferente. A temática deste ano é o Camiño de Santiago a orixe. Imos a ver os vídeos. Que tal? Fíxeno ben? Sí, bueno. Sí, dame Que tal? Aprobámosla un pouco. Bueno, imos a ver os vídeos. Non, os vídeos dos nominados nos imos a ver porque adiantáronse e xa os viron. Así que o que vou a facer é chamar a que ten que entregar o premio. Fátima Cachafeiro, xerente da Mancomunidade. Por favor, que suba. Boas tardes. O premio á categoría Barbanza Arousa vai para Encontros no Camiño. Recollen o premio Abigail Fernández e Noa Caamaño.
Bueno, boas tardes. Nos, para empezar, queríamos dar as gracias a todos os nosos compañeiros e compañeiras por todos os momentos tan divertidos que hemos pasado no rodaxe desta curtametraxe. Moitas gracias tamén á Asociación Alberto Romero por realizar esta gala. Moitas grazas tamén por impartir todos os cursos que deron, por exemplo, de audiovisuales, xa que nos serviron de moita axuda. Bueno, yo voy a dar las gracias a todas las personas que nos ayudaron y nos acompañaron en todo el proceso de crear el cortometraje. Muchísimas gracias por darnos la oportunidad de estar aquí, porque ser el premio ganador significa mucho para todos. Muchísimas gracias. Imos a ver o vídeo completo. Miralos hai que comezou ese camiño que Europa uniu, patrimonio da humanidade, a cultura europea, a ruta xacobea, camiños van da terra ao mar, camiños van a eternidade, camiños van de norte a sur, camiña inglés, camiña francés, que paso a paso eu quero te seguir. Paso a paso, camiña comigo facendo camiño. Paso a paso, tranquilamente. Paso a paso, camiño para non perder. Ei, amigo, vende botar unha man coa adorna. Eso, vai. Ladrona, ladrona! A miña capa! Que sinvergüenza, onde ides? Estou facendo o camiño de Santiago. Ai, pois así non podes ir. Hoxe pasas a noite na miña casa. Mañá se seguirás camiño. Moitas gracias. Eu chamo Manuel. Eu Ernesto. Por quen estás de loito? Polo meu pai. Xa ven o pai, e trae o home con él. Pois veña, vai poñendo a foto lume que seguro que trae algo de peixe para cear. Hola, fillas. Hola, pai. Este é Manuel, un peregrino que vai pasar a noite connosco. Benvido. Eu son Xoaquina, aínda que todo o mundo me coñece por Agaxola. Eu chamo Lela. O prove para axudarme a subir a dorna e, mentras tanto, roubaronlle a capa. Hoxe non houve moita pesca. Collede o peixe que deixei fora. Ben, pai, compartiremoslo entre todos cons cachelos. Estades mollados? Queredes que prenda o lume na lareira? Non, estamos secos. A miña filla está obsesionada con que non me molle. É que cando meu pai chega enchoupado do mar, despois sempre cae enfermo. Esa é a vida do mariñeiro. Por moita a roupa que te poñes, méteseche a humidade dos osos. A miña Xoaquina está empeñada en inventar un traxe que non meta auga no corpo. Pois iso sí que é un bo invento. Pois teño unha sorpresa. Lela, vai no buscar. Vou. O inverno é moi longo e a vida do mar moi dura. Pai tamén era mariñeiro. Levoume con el a pescar desde que eu era un rapaz. Fai moito que morreu. Fai un par de meses e eu un gran temporal mentre estábamos pescando. Papá! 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 Non! Dende entón non sou capaz de subir unha dona. Esta era a súa roupa. Vaya, sinto. É por iso polo que estás facendo o camiño. Algo así. Estou na procura de encontrar a paz que tanto necesito. Amigo, hai moitos camiños para chegar a Santiago.
pero só un para chegar ao corazón de Deus. A fe. Aquí está. Presento-vos o primeiro traxe de augas. Mirade. Está feito con lenzo de ille varias capas de aceite de linaza. Entre cada man, puxo a secar no nordeste. Esta miña filla é un artista. Estou abraiado. Este traxe podería cambiar a vida e a saúde de todos os mariñeiros. Gaxola, si isto funciona, prepárate, que van chegar pedidos de todas partes. Ai, oxalá, así podería traer uns pouquiños de cartiños para casa. Así papá podería descansar un pouquiño. Non te preocupes, filla, ainda podo eu. Fillas, sabedes hai algo de roupa para que Manuel poda continuar o seu camiño? Que va, non temos nada, pai. Pero podolle ofrecer o traxe de augas, se a ti non te importa esperar a que faga outro. Non podo aceptalo. Iso é demasiado. Non se fala máis. Ti vas a ser o primeiro en estrear o traxe de augas. E se dá bo resultado, podo promocionar por onde vaya. Non sei como darvos as gracias. Están dadas. Fíxenlle este alerón para que esvare a auga e isto no sueste para que non se molle o pescozo. Espero que chegue seco a Santiago. Camiño e recuperación, camiño vai de norte a sur, camiño, meta e destino, paso a paso, eu quero te seguir, paso a paso, camiña Hola, boa. Pero bueno, vai a indumentaria máis extravagante para un peregrino. Este foi un agasallo de Xoaquina Agasola. Inventouno para os mariñeiros. Xa levo kilómetros baixo a choiva e sigo coa roupa seca. Ai, o meu irmán é mariñeiro. Onde podo encontrar esa saquina para comprarlle un igual? Agora mesmo che dou as cadras. Voulle contar a miñas veciñas que todos os seus homes son mariñeiros. paso a paso, eu quero te seguir, paso a paso, camiña comigo facendo camiño, paso a paso. Xoaquina, hai unha morea de xente na porta e veñen a facer pedidos do traxe de augas. Que? Pois veñen chamar a todas as costureras da aldea. Dilles que temos traballo para todas. Vou correndo! A continuación, Lume, seguinte tema musical. Adiante esta banda. Moita fame de vivir. Levo unha tarxeta da pensión onde vai dormir. Levo seu futuro nesse avión tan longe de aquí. Moitos sonhos vai buscar, moita vida por gastar. Deixam terra firme os seus tesouros infantis, marcha palpitando nos recordos. Despois de ir tantas veces
agora xa está aquí, moitos soños vai buscar, moita vida por gastar. O seu camiño e a vida veña, se caes volve a empezar, a sorte non espera, haina que conquistar, e xa verás como sempre vai contigo. Veña que o teu destino é triunfar, e tes que compartilo, non esquezas que atrás sempre terás a familia e os amigos, sempre, sempre terás ese amor que vai contigo. Nace cada noite descubrindo novo amor, nacen novas luces do destino, baixo outra ilusión, e nacen novos rumbos, conducindo sempre o corazón, moitos soños vou buscar, moita vida por espera, haina que conquistar, e xa verás como sempre vai contigo. No, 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 veña que o teu destino é triunfar, e tes que compartilo, non esquezas xamais os que aquí están agarrando o teu cariño, sempre, sempre terás ese amor que vai contigo. Se caes volve a empezar, a sorte non espera, haina que conquistar, e xa verás como sempre vai contigo, contigo. Gracias, chicos. Señoras e Moitas señores, gracias. a incombustible Tania Fuejo. Gracias. Moitas gracias. Ay, que bonito. Que tal estás pasando? Eu de maior quero ser como a ti. De maior, xa, de maior. Bueno, moitísimas gracias. Me voy porque me están faltando al respeto. O mellor me podes dar unhas clases. Mira. Cando queiras. Chao, Boiro. Que parte non entendeches de que ahora non che tocaba sair? Chegamos á última categoría, a categoría libre, así que imos a ver a mostra dos vídeos nominados. Os nomeados na categoría libre son Os extraterrestres sempre estiveron aquí. 42 graus, 47 minutos, 38,9 segundos norte, 8 graus, 30 minutos, 15,8 segundos oeste, de Miguel Gómez, Miguel Torres, Jorge Díaz, Juan Garrido, Lucía Carrera e Teresa Fraga. A ponte que nos conduciría a un suposto Edén. Pois sabes algo de María? Puntos suspensivos, de Marta Mariñas. O que suben nas redes, por? Pois precisamente por iso, porque acaba de compartir unha publicación de Filla Pitusa que di: a soidade ensínanos máis que a calquera compañía. Puntos suspensivos.
Fálame de ti. Ben, pois son un pouco que ves, non? A entrevista de Fernando Tato e Susana Sampedro. Traballando en comunicación. Sí, pero iso xa o lín. Quero que me contes algo que non este aquí escrito. Quen é Sara Santos? Entrega o premio José Ramón Romero, alcalde de Boiro. Recollo o premio Alba Gallego. Moitas grazas a todos, encántame estar aquí, sobre todo por ver, bueno, todas estas novas xeracións que oxalá que algúns de vos dediquedes a isto. Ademais, hai máis ou menos un ano, un pouquiño menos, estiven aquí no Olloboi. Para min estar neste tipo de iniciativas, de festivais, de certames, para min é maravilloso. Sin máis, procedo a ler unha mensaxe dos directores da curta, Fernando e Susana, que non poden estar aquí, así que vou ler. Boas noites a todos e todas. En primeiro lugar, queremos pedir desculpas por non poder acompañarvos hoxe. En segundo lugar, queremos agradecer en nome de todo o equipo da entrevista este premio festival, o xurado e a organización. Para nós foi un placer contar esta historia de mulleres, de sororidade, de violencia de xénero desde unha perspectiva distinta. Queremos que un tema de unha historia necesarios e de actualidade é unha honra que poida chegar a xente a través de festivais como este. Así que un bico moi grande e moitas grazas. Queríalle pedir ao señor alcalde que non baixara, porque gustaríanos que despois do vídeo nos dixese algunhas palabriñas, vale? Moitas gracias.
Perdón, tive que atender unha chamada. Non pasa nada. Que despacho máis bonito. Grazas. Gústame telo ordenado. Inspírame no día a día. Trouxen o meu currículo por se o querías ter en papel. Ai, perdoa, que non sei se che podo atuar. Por suposto. Xa o teño. Revisei no fondo. Extraordinario. Que ben, grazas. Fálame de ti. Ben, pois son un pouco que ves, non? Son Sara Santos, xornalista, levo 20 anos traballando en comunicación. Sí, pero iso é Shaolin. Quero que me contes algo que non estea aquí escrito. Quen é Sara Santos? Pois, a ver, por onde empezo? Pois teño 40 anos, estou casada. Casada. Fillos? Non, non teño. Pero queres telos? Pareces un pouco nerviosa. Pode ser, non sei, serán os nervios de estar nunha entrevista de traballo. Tranquila, que aquí non comemos a ninguén. O ambiente Cosmo Magazine é moi cordial. Gústanos que sexa así. Do contrario que noutras revistas. Por suposto, claro. Por iso me interesa tanto traballar con vos. E por que crees que debería de darche o posto? Pois eu penso que polas miñas ganas de traballar e pola miña ilusión. Ilusión, xa vexo. Pero non só de ilusión vive unha empresa. Buscamos xente disposta a todo, con experiencia e moita dedicación. Por suposto. Para min este traballo significaría comezar unha nova etapa. Estou disposta a dedicarme ao 100%. Nova etapa. Ten iso algo que ver con que non haxa nada no teu currículo sobre os últimos 3 anos? Sí, en realidade sí. Deixei un pouco aparcada a miña carreira para dedicarme á miña familia e ao meu home, pero decidín que quero volver ser eu e por iso estou aquí. E crees que foi unha boa decisión? Quizáis, vendo agora con perspectiva, pois pode que non o fose, non? E como sei que non volverás querer ter un tempo extra máis adiante? Porque eu quero este traballo. Como che dixen, significa unha nova etapa para min. Asegúroche que se me colledes, vou no dar todo por esta revista. Comprendo. Pois, se che parece, contame un pouco máis da túa dinámica de traballo. Que tal cos subordinados, por exemplo? Pois moi ben, creo que para min é importante coidalos, crear un bo equipo. E sempre o conseguiches? Ata o de agora ninguén se queixou. Perfecto. Descríbeme algunha situación que fora especialmente difícil. Sei que agora non lembro a verdade ningunha. Podo refrescarche a memoria se queres. Laura Martínez, 2016. Bolseira en prácticas en Vega Hoxe. Laura. Laura, non serás... Sí, son. Vexo que non me lembrabas. Non, claro, sí, perdoa. Sí, xa me lembro, claro, sí. Lembras. E lembras do mal como fixeches pasar. E tamén de como me gritaches no medio da oficina. Ou de como me tirache o artigo a cara cando che fun reclamar que era meu. Lembro, sí. Pero son cousas que pasan, e máis cos bolseiros. Non. Eu teño bolseiros e non son tan merda de persoa como para tratalos así. Pero eu non estaba nun bo momento e pasaron moitos anos. E tanto. Mira quen está agora ao outro lado da mesa.
Perdoa, Laura. Non fun xusta contigo. Pero eu necesito este traballo. Todos los candidatos lo necesitan. ¿Qué crees? ¿Que es especial? Dame moito apuro contarche isto. Mira, vou ser sincera contigo. O posto de Relacións Públicas xa está coberto. Decidimos crear unha vacante interna e xa temos a persoa. Ok. Comprendo. Desculpas molestias. Sara, vai quedar un posto libre en redacción. É un posto menor, claro, implica menos salario. O que sexa, de verdade. Non che prometo nada. Chamareite en canto pode dicirche algo. Moitas grazas. Non te arrepentirás. En serio. E perdoa. Por todo. Bueno, boas tardes a todos e a todas de novo e moitas gracias por participar nesta gala de entrega de premios do certame de curtas Alberto Romero, da que forma parte a Mancomunidade Barbanza Arousa. Moitos parabéns aos premiados, tamén aos participantes. Todos fixéchedes un gran esforzo en sacar adiante o traballo audiovisual para participar neste certame.
Esta cita é unha referencia e cada ano vemos como os traballos teñen máis calidade e como se involucran cada vez máis os centros educativos. Porque este certame non é só un concurso de traballos audiovisuais, senón que é unha maneira de levar o cine e as producións aos escolares e que con eles mesmos sexan capaces de contar unha historia mediante unha pequena peza audiovisual. Este certame é un exemplo de traballo que levamos a cabo dende a Mancomunidade Barbanza Arousa os 4 concellos que formamos parte dela. Algo que comezou en Ribeira, estendeuse rapidamente involucrando as comunidades educativas dos concellos do Barbanza e agora xa a toda Galicia. Rianxo, Boiro, Pobra, Ribeira son concellos moi activos no eido social, no eido económico, deportivo, cultural e como hoxe se demostrou tamén no audiovisual. O principal obxectivo da Mancomunidade é a dinamización turística e este certame de curtas é unha maneira máis de dar a coñecer o Barbanza. Só me queda convidarvos a disfrutar da nosa paisaxe e da nosa gastronomía e agardo que nos vexamos en videiras edicións. Quero dar os parabéns, como non podía ser de outra maneira, á Asociación Cultural Alberto Romero, a todos os organizadores, a todos os patrocinadores, a todos os participantes e, como non, os premiados. Moitas gracias e benvidos a Boiros e antes de terminar, pedir disculpas pola pequena interrupción que tivemos, pero, bueno, a cousa do directo, as tormentas non é mentira, foi cousa das tormentas e tamén quería pedir perdón de corazón á Asociación Ámbar por non poder subir as persoas aquí a este escenario e ter o que facer dende aí. Espero que na vindeira edición deste certamen aquí en Boiro teñamos solucionado este problema. Para iso, acabamos de recibir unha subvención de fondos europeos por preto de 1.600.000 euros para adaptar este local, ampliálo e rehabilitalo e que non pase estas cousas. Moitas gracias e espero que hubieran disfrutado deste certamen. Moitas gracias. Bueno, pois xa estamos chegando ao remate do 7º certame de curtametraxes de Alberto Romero. Pero non queremos irnos sin agradecer pois a todas as autoridades que están aquí presentes, aos nosos patrocinadores, aos invitados que nos acompañaron, a todos os participantes, a todos os que enviaron as súas curtas, aos maravillosos músicos, a cada un dos colaboradores e, como non, a cada un de vos, os asistentes. Moitas gracias. Bueno, eu vou a ir baixando para ir collendo o sitio dos pinchos. Onde vas? Onde vas? Que dis? A mesa dos pinchos. A mesa dos pinchos do Chicolino, espérase. A ver, ven acá, ven acá. Nunca se vai dos sitios sin rematar. Primeiro tense que ver todos os créditos, que van a salir aquí os créditos de todos os que participaron nesta gala. Entón, sairá tamén o meu nome nos créditos. Bueno, pode ser. Ui, o mellor veme Álvaro Gago. Vale. Álvaro, vou sair nos créditos. E tamén imos a escoitar, mentras saen esos créditos, a esta maravillosa banda. E nos despedímonos xa ata a próxima gala e queremos animarvos a seguir participando. Moitas gracias. Kika Fernández.
it twice today. My heart is getting low. I'm falling towards success. The street's the place to go. 'Cause tonight for the first time, yes, without him is there. For the first time in history, it's gonna start raining men. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. I'm going now, run and let myself get absolutely soaking wet. It's raining men.